8 de febreiro tiña lugar en Compostela unha agresión homófoba na que un home foi agredido na vía pública e verbalmente e físicamente e se relata na propia iniciativa os feitos que posteriormente él e a súa parella foron a denunciar a propia comisaría, non? A maiores da propia agresión ben relatada na iniciativa na que se describe pois, os insultos que sufriron como maricón, vasme contaxiar algo porque ademais recibiu unha puñada e a vítima estaba sangrando tanto a vítima como a súa parella tiveron que soportar unha atención que polo que relata non foi do máis adecuada e paso a describila someramente porque ben descrita tanto da na denuncia como na propia pregunta. Despois de chamar a policía, acudiu tanto a Policía Nacional como a Policía Local, que parece que foi esta última que identificou as persoas agresoras, e estes limitáronse posteriormente a chamar ambulancias, según relatan as persoas que interpuseron a denuncia, e os deixaron ali sós. Esta situación provocou que os agresores continuasen insultándoos durante un rato, durante bastante rato, ata que chegou a asistencia. Ante a pregunta de por que os deixaban abandonados ou sós ou sen protección nesta situación, a resposta foi si querían que se quedasen toda a noite con eles por parte da Policía Nacional, ou isto é precisamente o que denuncian. Os agresores voltaron posteriormente a intentar agredilos, toda vez que xa a persoa agredida estaba sendo atendida no punto de atención continuada de Santiago de Compostela. Neste momento, estas persoas achegaron ao punto de atención continuada, entraron dentro do propio PAC e tiveron que ser o persoal sanitario o que impedise unha nova agresión. A persoa agredida, Antonio, correu polos corredores, escondeuse nunha consulta e tiveron que chamar a propia seguridade do centro, que foi pois, a que botou fora ou expulsou do centro aos agresores. Tiveron que voltar a chamar a policía e posteriormente esta acudiu sin moita máis actividade que a de estar fora do centro, porque xa estaban os agresores fora do centro. A realidade é que ante calquer pregunta de por que permitían que seguisen pois, digamos, insultándoos, porque fora do centro os agresores seguían no exterior insultando as persoas agredidas, a policía dicía que non podían facer nada porque non houbera unha agresión diante deles. Queremos preguntarlle, e remato xa, si vostede considera que se está a cumplir a lei 2/2014 do 14 de abril por a igualdade de trato e non discriminación e obviamente que van facer ante esta situación de desprotección de dous cidadáns cando deberan estar sendo protegidos polas forzas e corpos de seguridade neste caso do Estado nesa atención a esa agresión homófoba. Gracias, señora Solla.